Primeiro recordamos que a poboación é o conxunto de persoas que habitan nun territorio. Por exemplo, a poboación de Galicia serían o número de persoas que habitan nesta comunidade autónoma de España. E tamén que os territorios poden ser moi diversos, rurais e urbanos, pequenas aldeas e grandes cidades, provincias ou continentes. Hoxe imos falar de como cambiou a poboación de Galicia ao longo dos séculos. Galicia no ano 2022 tiña 2.699.424 habitantes. Naceron 14.495 nenos e nenas e morreron 34.996 persoas. Tendo en conta estes datos, o crecemento natural é negativo. Faleceron máis que naceron. Mais o crecemento real é positivo. E por que pasa isto? Porque o número de inmigrantes que chegan a Galicia é moito maior que o de inmigrantes que marchan. Características da poboación galega hoxe. Avellentamento da poboación. Nacen menos nenos e nenas. Grazas á mellora da calidade de vida, a xente vive máis anos. Por este motivo, prodúcese un aumento do número das persoas anciás e unha diminución da chavalería. Son máis os maiores de 65 anos que os menores de 16 anos. Emigración de mozos e mozas. A xuventude, sobre todo cualificada, marcha fora en busca dun mellor salario para ter unha mellor calidade de vida, en ocasións a outras comunidades, en outras ocasións mudan de país. Moita inmigración. Galicia recibe moitos estranxeiros e estranxeiras que veñen para quedarse aquí. Moito paro nas mulleres. Galicia ten menos paro que a media do resto de España. Nembargantes, é moito máis alto o número de mulleres desempregadas que a de homes. Distribución non uniforme da poboación. A meirande parte da poboación concéntrase en dous lugares: na costa e nas capitais de provincia e Vigo. O interior está despoboado agás Ourense e Lugo, que son dúas capitais de provincia. A provincia máis poboada é A Coruña, seguida de Pontevedra.
Os galegos emigraron cando? Onde? Por que? A resposta é que sí, houbo varios momentos fortes de emigración, igual que en España. Imos velos. No ano 1492, grazas ao descubrimento de América, moita poboación marchou a colonizar o novo continente. Entre o 1936 e 1939, por mor da Guerra Civil Española, moitos escaparon a países como a Francia. Entre o 1950 e 1975, houbo dous grandes movementos migratorios. Trasvase do campo ás cidades, moitos galegos e galegas abandonaron o rural para ir ás urbes, buscando mellores soldos e traballos. Emigracións transatlánticas. Persoas que cruzan o Atlántico para buscar mellores condicións de vida en América. A meirande parte destas persoas xa non volveron á terriña. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Responde. Cal é a cidade galega máis poboada a día de hoxe? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. A resposta é... Vigo, unha cidade cun gran porto pesqueiro e cun grande atractivo turístico. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!